Este ano, en Xogo de Fíos, queremos dedicar o Entroido ás pantallas. Tradición que se vive, tradición que se converte en fío. O Entroido de Xinzo é cor, ritmo e raíz. Cada detalle importa, cada fío crea maxia. En Xogo de Fíos, as mans contan historias. Arte que se sente, cultura que se vive.